Este logradouro é a homenaxe ao conxunto dos socios fundadores da AGAL nese ano, mas debemos recoñecer que estes tres socios fundadores destacanse un pouco do grupo. Todos foron importantísimos, mas estes destacanse un pouco do grupo para xa por teren estado logo na primeira reunión, e supoño que xa antes da primeira reunión eles xa estarían cavilando sobre como fundar esta asociación, por menos dous deles, non? Por menos Martiño e Xosé Luis, porque o Estravín naquel momento estaba en Madrid, mas estaba colaborando co traballo de fundación da asociación a través da legalización dos estatutos, mas os outros dos están desde a primeira reunión, cando ainda a GAL non tiña nome. Esas primeiras reunións foron un pouquinho máis adiante, no seminario menor, non? Pois no maior. E por tanto, iso, destacanse un pouco do grupo e por iso fago esta mención especial. No entanto, a partir dese momento, a partir desas primeiras reunións iniciais, que houve tamén algunha na Coruña, por exemplo, foi onde se asinou a acta fundacional e onde se nomeou, onde comezou a funcionar a primeira comisión fundacional da AGAL e, por tanto, a este grupo de socios iniciais que tamén estaba constituído por Xoaquín Campo Freire, que tamén andaba por aí. Xoaquín Campo Freire, María do Carmo Enríquez Salido e Antonio Xil Hernández, que tamén andaba por aí. Chégate aquí, por favor, Antonio. Chégate aquí, que vas ter que ter unhas palabras. A este grupo, ¿no?, de socios inicialísimos, ¿no?, da GAL, uniuse efectivamente na Coruña a partir desa polo menos da asignatura desa acta fundacional, e seguramente antes, Xosé María Monterroso de Besa, que o temos a moitos kilómetros daqui, por tanto non pode estar neste acto, mas mandou a súa adhesión, e Xoan Carlos Rábade Castiñeira, que as persoas que estivestes desde o principio na GAL sabedes que foi fundamental para esta asociación logo desde o principio, na organización da asociación. El sí me envía unhas palabras que vos quero ler, porque hai moito tempo que está desvinculado da asociación, mas moitas persoas querían saber del, non? E concretamente di isto: compañeiros e compañeiras, nun día tan asinalado como que conmemora os 40 anos da Constitución da GAL, sen dúbida o meu desexo era estar aí convosco para disfrutar da vosa compañía, comprobar o velliños que estamos algúns e compartillar esta celebración. Mas é-me totalmente inviável ao non posuir o don da ubicuidade e ao estar a unha distancia de 1750 km, 1090 millas náuticas de Compostela. Con todo, o meu ánimo e os meus sentimentos están convosco e, embora por motivos persoais en seu día teña deixado de participar activamente coa asociación, sigo concordando ao 100% coa mesma forza e co proxecto e os obxectivos. Así que aproveitade para brindar pola miña saúde, tal como eu penso facer neste día pola vosa e pola asociación. Un abrazo moi forte ás bellas glorias e a renovada saiba sempre necesaria da GAL Saúde Eterna. E falta ainda dicer que neste grupo inicialísimo de socios estaba tamén, obviamente, María do Carmo Enríquez Salido, unha das persoas máis importantes, tal vez a persoa máis importante para a asociación de todos os tempos. Últimamente está un pouco afastada, non?, da nosa vida asociativa, non se revé tal vez na actividade actual da asociación, mas nós sí nos revemos nela concretamente e gostaríamos de poder honrar algún día, non? E tamén estaba, hai que dizer tamén que estaba Xosé Ramón Pena, unha persoa que ao pouco tempo se afastou un pouco da actividade da asociación,
máis que nese primeiro ano, no ano 1981, foi importantísimo tamén para nós. Entón, antes de máis nada, e antes de falar dos segundos socios fundadores, non? Da segunda fase de socios fundadores, gostaría de dar a palabra a algunhas desas persoas que estiveron nesas primeiras reunións. Entón, podo comezar polo Xil. Pode ser? Esto es que está. A ver se son capaz, porque me dixo que teño 2 minutos. Bom, sí, hai que brevidade. Un pouco de historia daquela. Non sei por que ano, sería polo 78, 79. Fixemos unha reunión na miña casa, no meu piso lá en Coruña, preparando unha asociación de profesores galegos ou algo así, porque claro, había que meter tamén por exemplo, os de castellano, daquela era a lengua española. Estaban presentes Martínez Pereiro, Moncho Pena, algunha outra persoa. Esas dúas persoas foron estudantes no CUD da Coruña. Despois outra segunda reunión, xa no Seminario Maior, creo que xa aludiche a ela, en que estaba María do Carmo, Martiño, bueno, e aí, máis ou menos, aí xa se marcaron as liñas xerais para elaborar os estatutos. Elaborándose os estatutos, sei que eu os escrevín, agora non sei realmente quen os dictou. E entregamos no Goberno Civil da Coruña, daquela, era os textos dos estatutos para enviarlos ao Ministerio do Interior, que tiñan que legalizaros. Mandamos 2 copias separadas, unha en castellano e outra no galego de Agal. Esa desapareceu. Mantiveron iso así, polo menos, o nome da asociación, a Asociación Galega da Lingua, polo menos, porque postos a traducirían todo como últimamente fixeron mesmo co Academia Galega da Lingua Portuguesa, o Ministerio de Exteriores. E por fin enviamos os que asinamos os estatutos e a solicitude para legalizar, creo que foron Monterroso, Alcalá, eu e non sei se algún máis. Sei que estábamos en Coruña. E Miragalla, sí que estará por aquí, supongo. Bueno, Miragalla é un home silencioso, mas estivo sempre activo. E agora está activísimo. Así que, felicidades. E depois xa o resto continuou adiante, e o único que me lembraste é este boletín, que foi unha, con perdón, parida miña. Axudada por outros, mas parida miña. E disculpa, Besada, que non te recoñeces antes. Un abrazo. Desculpa, Manolo Miragalla, porque como debe ser os nervos do directo que non te recoñeces. Bom, isto de procurar as persoas no público está moi guapo. Será iso. E entón non o citei entre eses socios inicialísimos que efectivamente tamén fixo parte da comisión fundacional. Entón, chega o máis posible aquí para apareceres en todas as fotos. Ben, agora gostaría que falase Xoaquín Campo, que tamén foi unha persoa que estivo presente nesas primeiras reunións do Seminario Maior. Ben, eu quizás nesto non teño máis mérito pode haber nacido. Eu son orfo de máis, de moi neniño. O meu pai, cando primeiro salín da casa, foi uns 7 anos, así. Tiño que repetir o diálogo. Vale. Repíteme, Jorge. Digo que eu son orfo de nai desde moi neno pequeno. E cando saín da casa aos 7 ou 8 anos, se por primeira vez, dixo-me o meu pai, non esquezo nunca a casa de onde saíches, nin que... non vos deixo casi, a ver se son claro. Nin de que
onde que, nin de que constituyes unha fraternidade. E se non olvida da casa, senón de que tamén te sei como e deles herdei pois, o meu xeito de ser. E na medida que fui medrando, resoaron en min uns acentos que eu sempre recoñecín, porque nós daquela solamente falábamos galego. Un galego era máis xeitoso, a comarca de Vitirí. E por iso, cando naceu a Gala, eu recoñecíme ben, efectivamente, nese sentido. Cando Martiño Montero, que foi, creo, que é un invitor, que non me trabou, pois teño que dicir que recoñecíme as resoancias esas en mí. Ese era outro bon mérito que eu teño de haber estado na Gala. Sigo sendo fiel ao galego, penso que o que tengo, a eso da mai que quero dicir, é que eu penso que temos que deixar xa de voltas, volver á fraternidade lusa e desde aí facernos fortes. Bon día. Hoxe é un día moi importante porque Sí? Hola, bon día a todos e a todas. Hoxe é un día de celebración porque xa pasaron 40 anos da fundación da GAL e a GAL pódese dicer que fixo todo o posible para que o reintegracionismo avanzase na Galiza, que o movimento reintegracionista vai aos poucos somando persoas e reunindo colectivos, influindo cada vez máis, o que pasa que devagar, dun xeito non todo o rápido que se desexaría. É moi importante para que o reintegracionismo avance ter uns obxectivos pragmáticos, uns obxectivos claros. Entón, eu pediría, por exemplo, que se considerase un terreno onde sí que se pode avanzar o reintegracionismo, que é fundamental, o da educación, porque sería de desexar que todos os galegos e galegas no ámbito escolar tivesen a oportunidade de coñecer a ortografía etimolóxica, a ortografía reintegracionista. E o xeito que veixo máis viável non é, curiosamente, a través da materia de portugués, que sabemos como vai, o sea, podemos estar esperando aquí un século, non? Para que en todos os liceos galegos haxa a materia de portugués, senón a través da materia do galego, cunhas unidades nas que se poida dar os coñecementos básicos desde primario, desde primeiro de primario até bacharelato, de ortografía portuguesa, de ortografía reintegracionista e de cultura, digamos, lusófona. Se se fai iso desde primeiro de primaria até segundo de bacharelato, pasados os anos, prácticamente todos os galegos e galegas coñecerán perfectamente a nosa lingua, que é internacional, como sabemos, e poderán ler e escrever niso. Entón, eu diría que ese é un obxectivo pragmático co que hai que convencer a sindicatos do ensino, a colectivos do ensino, a partidos políticos, a asociacións de máis e de pais, etcétera, etcétera, para que o movimento sexa forte. É totalmente razoável. Ninguén, mesmo desde o ámbito isolacionista, ten argumentos en contra para que haxa en todos os libros dúas unidades, por exemplo, sobre isto que estou a dicer. E obrigado a todos e a todas por viredes aquí. Lembro que xustamente a primeira
Os primeiros programas de galego, e en particular o de BUP, en terceiro de BUP, incluíase literatura portuguesa, brasileira e demais, e en particular un tema exclusivamente dedicado a Camões. Nese grupo que organizamos estaba Freixanes, Moncho Pena e outros cuantos, e eu. Durou 2 anos escasamente e non se puxo en práctica, mas houbo libros de texto que seguían esa programación. Quero dizer que non coa igrexa topamos, sino con outra cousa bastante pior. Podía dar os nomes dos censores. Hai nomes, Bom, douvos unha boa noticia aos socios fundadores para que voltedes ao redil, porque precisamente falamos disto nesta asamblea ordinaria e é unha das cousas en que máis ten traballado a GAL no último ano, facendo mesmo propostas concretas a Consellería de Educación para que esa proposta concreta que estades a facer se materialice, non? Vamos ver en que dá, non? Faltoume falar de outro socio fundador que tamén estivo nesas primeiras reunións, que é Xavier Alcalá. Esquecime porque se quería dar a palabra despois como primeiro presidente da asociación que tivemos, e como era unha fase posterior, pois non te citei, disculpa, mas está aquí Xavier Alcalá tamén. Bon, a poucos que... Non, os socios de honra homenaxeados hoxe van falar de tarde, na parte da tarde, porque senón isto prolongaríase eternamente, non? Ben, despois, após estas primeiras reunións inicialísimas, aconteceron as primeiras asambleas da GAL, a fundacional, que por unha acta que vos entregamos tamén nesta pastiña que vos demos, parece ser que foi en Couceiro, ainda que moitas persoas a lembran aquí, neste espazo, mas segundo unha acta aparece referido o local de Couceiro para esa primeira asamblea fundacional e despois a asamblea constituinte. En todo ese período, ao longo do ano 1981, a GAL conseguiu xuntar 94 primeiros socios, que son os que realmente nos consideramos socios fundadores e que tamén tedes a lista fotocopiada facsimilarmente tal como aparece no noso registro de socios aí nesa pastilla, non? Aí están as 94 persoas. Obviamente, esas 94 persoas non tiveron todas a mesma importancia, non tiveron todas o mesmo grau de implicación, por tanto, para definir quais delas realmente estiveron activas e realmente levaron ás costas a asociación neses primeiros meses, previos a esas asambleas, pois foi o principal traballo que fixemos ao longo destes meses, que deu por resultado esta placa. Digamos que aquí estarían as 40 persoas que ou aparecen citadas para alén dese registro de socios en actas dese ano, ou que existe memoria de que eran persoas moi activas, non? Moitas delas están por aquí, non quero esquecerme de algunhas de ninguén, non? Mas temos aquí a Xosé Luis Grande, que pode levantar a mão, está ali, Xosé Luis Grande, temos Alberto Mesada, que xa alguén o citou antes, temos a Moncho de Fidalgo, que tamén andaba por aí, temos a Miguel Mato, que supone que tamén hai moita xente que non ve desde hai moito tempo, onde está Miguel Mato, aí está. Temos a Manolo Rivero, de Ferrol, temos a Pedro Fernández Vello, que ainda non o vi, mas ali está, ali no fundo, Pedro Fernández Vello, temos a Ramón Raimunde, que ainda continúa socio, temos a Manolo Portas, temos a Victoria Vázquez Rozas, bon, temos unha serie de persoas que se implican nunha segunda fase xa inmediatamente a estas reunións, a estas primeiras reunións da GAL, e que son fundamentais para materializar esta asamblea fundacional, esta asamblea constituinte e para o impulso que recebeu a GAL nos primeiros anos, non? Na asamblea fundacional non foi escollida ainda a directiva, houve que esperar a asamblea constituinte, que foi a de 19 de decembro, e a persoa
que foi eleita nesa asamblea foi Xavier Alcalá, que temos aquí e que tamén lle pediría para intervir 2 minutos. Primeiro, teño que dicir que onte fun presentar un libro de Xoán Rubia sobre a canción galega. Estábamos os dous. E xa me chegou de aguantar de chorar. Vale. Agora volvome reencontrar con Bosco e daríame ganas de chorar, pero chorar polo que non demos feito. Eso é o máis triste. De todas maneiras, tamén vexo que hai xente nova que vai ser a que vai continuar. E iso é o que máis me anima, porque, contrariamente a iso, o que non ten continuidade é aquel movimento tan importante para concienciar da existencia dun país que foi a mal chamada Nova Canción Galega. Aquí pode haber unha agal que continúe aquelas ilusións que tivemos sabendo que hai algo objetivo desas ilusións, que é que o mundo é grande, o mundo globalízase, e de todos os idiomas da Península Ibérica que poden ter proxección no mundo, non hai nada máis que dous: o galego, que non é galego-portugués, que só é galego, os portugueses falan algo parecido ao galego, e algo derivado do galego, ou algo así, e o castellano, que xa sabemos o que é. Desde aquí, o meu desexo de que saibades que os vellos roqueiros nunca morremos, pero que algunha vez se nos apagan as forzas e que os que vides detrás sodes os que tedes que tomar. O testemunho é continuar no carreiro que iniciamos os que xa estamos mesmo en tempo de prórroga vital mentre nos aguante a saúde. Forza, rapaces. Bon, gostaría de... Claro, é imposible, non? Falar en las 40 persoas, non 40, porque moitas infelizmente faleceron. De facto, quero ter unhas palabras moi especiais para unha das nosas fundadoras, a Celia Herrero, que foi vítima tamén desta crise sanitaria hai 2 anos. Faleceron outras persoas que están na lista. Mas gostaría de convidar unha persoa que funcionou un pouco como a nosa principal documentarista para organizar este acto, que é María Xosé Díaz Piñeiro. Sí, para dicer unhas palabras, bon, porque foi a que máis documentación nos forneceu. É importante saber de isto, o que garda sempre ten, sempre mo dixo meu pai, poucas veces les dixen caso, mas ela gardou moita documentación, ela, Monterroso, Martiño, pois foron moi importantes, por exemplo, para elaborar ese para reconstruir isto, sí. Sobe. Sí, ó. Bon. Guardei porque son pouco arrumada, entón tiña moito material por aí. Así non vai? Así? Hai que poner. No, é chegalo moito, prácticamente veixalo. Dicía que tiña material porque son pouco arrumada. Mais, es que prácticamente tocar a máscara. Así? Creo que apagou, Tira a máscara. Sí, así. Sí. Acabar los sustillos. Sí, Miguel anda por ahí. Miguel.